tarde a todas e a todos. Obrigadísimo pola vosa presenza aquí connosco. A verdade é que é un día especial para nós. 30 anos son moitos anos, pasan moitas cousas. En Galicia e no mundo non pararon de acontecer cousas desde que o IGADI naceu. E a verdade é que o IGADI naceu con dúas misións fundacionais: posicionar a Galicia na sociedade internacional e comprender o mundo desde aquí. Mirando esa trayectoria, a verdade é que é sorprendente a cantidade de fitos que se conseguiron desde esa ambiciosa misión original. Neste acto vamos a desvelar esa matriosca do IGADI que se foi construindo, que vai de Beijing a Nova York, de Praia en Cabo Verde a Lisboa en Portugal, ou de Bruselas a Polonia. A verdade é que non podo máis que insistir no agradecemento de que estedes aquí, solicitarvos que nos acompañedes no futuro que temos por diante, e para comezar este xogo de matrioscas, ninguén millor que María Xosé Porteiro, membro do Consello Reitor do IGADI, xornalista, escritora, antiga delegada da Xunta en Bos Aires. Así que, María Xosé, pa diante, que vai falar en nome do Consello da Cultura de Galicia. Boas tardes, díxome Daniel que non había protocolo. Entón, como non hai protocolo, eu vou citar, sin orde protocolario, pero non quero deixar de facelo, algunhas persoas que ostentan responsabilidade pública política importante para nós, como unha nosa europarlamentaria, Ana Miranda, como o noso secretario xeral de Política Lingüística, amigo Valentín, como un membro da Corporación de Santiago, amigo Duarte. Non sei se hai algunha autoridade máis que levante a man, por favor, que se identifique. E se non a hai, isto o fago sabendo que verdadeiramente quen protagonizan este acto sodes todos os demais, en principio e sobre todo porque estades cumprindo 30 anos como colectivo, como proxecto do que hai un momento Daniel deu xa as súas pautas e os seus porqués. Eu iba a poñer unha música de fondo, quería que sonase de fondo o tema de Corazón Partido, porque eu debería de estar aquí como membro do IGADI, pero estou representando tamén a unha institución na que teño a honra de formar parte da súa comisión executiva, que é o Consello da Cultura. Esta é a casa do IGADI tamén. Sabede que os vosos 30 anos de traballo non pasan para nada inadvertidos, ao contrario, son o esforzo da sociedade civil traballando a prol de asuntos que teñen ambición de Estado, ambición de país, ambición de universo, e no nome, polo tanto, do Consello da Cultura, douvos a benvida, celebro este cumpleanos, este aniversario, sabendo que nin moito menos será tan siquiera o eixo do tempo que o eixo me refiro a mitade, que o IGADI vai estar por aí pateando as terras, facendo camiños de seda, surcando augas oceánicas e poñendo ollada desde Galicia no mundo. Foi un pioneiro nesa cuestión. O Consello da Cultura sabedes que ten a misión tamén de traballar na política exterior, na acción exterior, así o di o Estatuto de Galicia e así o di as súas normas fundacionais, e nesa medida sempre nos estaremos atopando. Sobre todo temos un encontro sempre fructífero a través de Xulio Ríos. Oye, Xulio, estás igual que hai 30 anos, vale? Que sepas que aparte de que tes un pouco máis de canas, que sepas que sempre estás igual, parabéns. Pero Xulio Ríos, que como sabedes é o coordinador da Comisión de Acción Exterior desta casa. Moitas grazas por escoller este lugar. Estamos sempre en contacto e intentando traballar na mesma dirección. E deixo o turno de palabra a un gran querido amigo meu, Luís Álvarez Pousa, que é membro do Consello Reitor do Instituto Galego de Análise e Documentación Internacional. Grazas. Trinta anos atrás, o mundo
reconducía décadas de confrontación bipolar, a Guerra Fría, e abríanse espazos nos que a comunidade internacional tiña a oportunidade de desafiar novos camiños de entendemento para a superación dos conflictos. Coa revolución tecnolóxica permeabilizando a imparable transición cara a un novo sistema de relacións baseado nun esperanzador reequilibrio de poderes. E no 1989, cando conflúen unha chea de circunstancias que van tensionar todas as crises, e por iso algúns ven nel o que lle dá remate ao século XX, abrindo xa que logo portas ao descoñecido. Acontecementos tan decisivos como a caída do muro de Berlín, a desaparición da Unión Soviética e o afundimento dos reximes comunistas, entre outros, confírenlle ese estatus fronteirizo entre séculos e aparece á vez como o frontón que acelera a crise institucional de Occidente, escachando nel as ideoloxías tradicionais. Velaí os primeiros efectos do proceso globalizador a que dera pé a converxencia entre as ferramentas que aportaba a revolución tecnolóxica, coas redes transfronteirizas en primeiro plano, e a necesidade que tiña o capitalismo para reinventarse, aproveitando tanto a tendencia desreguladora propiciada desde os primeiros anos 80 pola alianza ultraliberal Reagan-Thatcher, como o valor estratégico que adquire a información. É o que dá, en definitiva, na aceleración do proceso de mundialización ou globalización da economía, facendo do homus economicus o suxeito exclusivo na construción e organización do vínculo social a escala planetaria e do privado o único importante. Pero todo iso prodúcese non sen contradicións. As mesmas tecnoloxías que facilitan o proceso mundializador ou da globalización, do que se aproveita o capital especulativo e financeiro para impoñer un mercado único, condicionando a acción dos gobernos e poñendo baixo vigilancia o Estado-nación, non perden o poder de descentralización, fragmentación e diversificación que levan consigo, dando así pé a pensar que, male os efectos e as ameazas da globalización, homoxeneizar as culturas, arrastrar o planeta cara a unha economía e unha comunicación de dúas velocidades, hai marxe para a subversión. Quérese decir que é posible resituar o universal como aquel espazo sociocultural no que se realimentan as singularidades, a universalidade de valores, fronte a aquel outro espazo de fluxos que propicia a desterritorialización e o non lugar, é dicir, o mercado mundo. Digamos, para rematar esta breve introducción, que ambos os dous movementos, o de globalización e o de descentralización, fragmentación, compleméntanse no mercado, pero contrapóñense nas sociedades e culturas. É un fenómeno que conceptualmente se deu a coñecer como glolocal, ao que se acollen os movementos sociais de contestación, como o dos altermundialistas ou como aquel outros que se repoñen contra os virus homoxeneizadores da globalización neoliberal e que o comunicólogo e activista Armand Matelar definiu como a revancha das culturas. É nese contexto forzosamente esquemático que xurde o IGADI, desafiando as novas e contraditorias tendencias que ameazan e ao mesmo tempo ofrecen un feixe de oportunidades ás sociedades e culturas que, como as que configuran Galicia, non poden senón vivir traumáticamente esas tensións. Xulio Ríos é quen fai dese proxecto un instrumento de mediación co que contribuir a facer realidade ese movimento de subversión fronte ao que ameaza e de reapropiación ou reafirmación dos valores que singularizan a nosa maneira de estarmos no mundo. Non co obxectivo de resistir pasivamente os embates destructivos dese tsunami uniformizador, o que se traduciría á larga nun suicidio colectivo, senón facéndolle fronte botando man daqueles resortes que máis eficazmente serven para afortalar o proceso de construción identitaria, en diálogo crítico cos acontecementos mundiais,
que demandan de nós respostas democráticas, que daremos na medida en que sexamos quen de interpretalos e de sopesalos na nosa dobre condición de cidadáns galegos e de cidadáns do mundo. Velaí a originalidade dese centro de análise e acción cooperativa, porque desde o mesmo momento da súa creación soubo captar os sinais tan contraditorios e ao tempo tan interpelantes dun novo tempo histórico, facendo do glo local con Galicia como referente xeopolítico e como compromiso no concerto mundial de países e nacións, a medida a que durante estes seus primeiros 30 anos adaptou con absoluta independencia e tal vez por iso tamén con non poucas mostras de indiferencia e incomprensión, iniciativas de todo tipo que dan conta desta obra verdadeiramente heroica e monumental. Non as vou citar todas, porque ademais están xa presentes na memoria de todos e de todas, incluso nese pequeno vídeo que se nos pasaron ao principio, e tamén porque se vai falar delas a continuación. Xulio Ríos, cos seus sucesivos equipos de colaboradores, e o IGADI como proxecto subversivo, rebelde pero a vez proactivo, viñeron actuando con absoluta fidelidade ao que quedou marcado desde un principio no seu ADN. Porque nunca quiso ser, en palabras do propio Xulio, unha empresa, unha consultora, ni tampouco ambicionou converterse nun organismo autónomo con dotación orzamentaria pública. Apostou sempre por un modelo cunha forte carga de compromiso, de servizo público e de independencia. En efecto, porque sen esa independencia que tantos custos persoais e colectivos comportou para eles, nunca podería o IGADI converterse, como así foi, nun espazo de mediación para facilitar a interpretación e o coñecemento dun mundo en constante movimento. Utilizando a terminoloxía de Habermas, con todas esas iniciativas non fixeron outra cousa que contribuir á construción dunha esfera pública galega ou espazo de deliberación no que se opoñen diferentes lóxicas, as contradicións que un tempo tan convulso como o que nos tocou vivir e que é fundamental para a construción do vínculo democrático que nos confirma como cidadáns galegos con identidade propia no mundo. Repasei estes días a colección do tempo exterior e non puiden menos senón reafirmarme en recoñecer e admirar o esforzo, a independencia, a honestidade intelectual e o pluralismo cos que o IGADI e Xulio Ríos como a súa indiscutible alma mater fixeron desa publicación semestral un produto no que converxeran as dúas almas que inspiraron o seu ideario democrático, sociocultural, cívico e solidario. Por unha banda, a de interpretar e comprender o acontecer do mundo desde aquí, non só o que formou parte das axendas diplomáticas e dos grandes medios de comunicación, senón tamén aquel outro acontecer que non entrou no radar dos intereses corporativos destes últimos ou que deron a coñecer con evidentes sinais de mutilación. Contando para iso cunha nómina excepcional de colaboradores tanto galegos como foráneos. Por outra banda, a alma da inserción e proxección de Galicia no mundo, na dimensión, polo tanto, do glo local, establecendo vías de reflexión sobre a necesidade e a oportunidade de poñer en marcha unha política de acción exterior que nunca chegou a bo porto, ao contrario do sucedido, por exemplo, en Cataluña ou Euskadi. O que fixo e segue facendo imposible, entre outras cousas, a participación da diáspora no proxecto común do país, unha maior presenza empresarial e multiplicar o alcance internacional da nosa cultura, facendo operativa a capacidade da lingua e da industria audiovisual para conectar e interrelacionar coa lusofonía. Deronme a palabra neste acto conmemorativo como membro que son do Consello Reitor do IGADI. E por iso non quero rematar sen deixar constancia. E agardo que así o sintan tamén cantas e cantos me acompañan nese órgano asesor dese privilexio.
porque me ofreceu e nos ofreceu oportunidades de sermos cómplices activos dun proxecto único e comprometido, que me deu e nos deu moito máis do que eu e nós a él. E porque tamén me deu e nos deu a oportunidade de redescubrir nel a tres das máis significadas personalidades da diáspora intelectual galega, injustamente relegadas, cando non ocultadas, seguramente por non pertencer tampouco, como lle sucedeu seguramente a Xulio Ríos, a ningún dos moitos clans que tanto fan por invertebrar o país. Falo de Lois Tobío, o profesor, diplomático, ensaísta e traductor. Falo de Fernando Pérez Barreiro, profesor, analista na BBC, articulista, traductor, e de Ramón Lugrís, ensaísta, xornalista, traductor, os tres componentes do que Ramón Villares chama a outra Galicia, a Galicia posible que as inclemencias da historia acabarían malogrando os tres galeguistas universalistas. Que Xulio e o IGADI lles deran presencia e voz nese foro asesor e a través das publicacións, revista Tempo Exterior, colección de libros texturas, en seminarios e informes monográficos, non fixo senón contribuir decisivamente a, por unha banda, reparar ese injusto desleixo con eles e, por a outra, aproveitar os seus coñecementos e as súas vivencias para darlle maior calidade e consistencia ao obxectivo de interpretar o mundo desde nós. Mellores mestres, guías e asesores nese desafío, ninguén. Despois de telos tratado, confeso públicamente a miña admiración por eles. E tamén por outro referente desa mesma diáspora intelectual, Plácido Castro, igualmente relegado nas onomásticas oficiais do galeguismo histórico, malia terse significado no activismo político e cultural dos primeiros anos 30 e ser quen en representación do Partido Galeguista fixo que a Galicia se lle recoñecese internacionalmente a súa condición de nacionalidade no Congreso de Nacionalidades Europeas celebrado en Berna no ano 1933. Tendo como un dos seus principais patróns de navegación, o IGADI tenta recuperar o nome e o legado deste outro galeguista universalista que tanto se afanou por universalizar Galicia, de sólida formación intelectual, articulista e traductor, valéndose da fundación que está en activo desde 2001. E remato. 30 anos despois, e coas crises mundiais como laboratorio do que extraer coñecementos, expertos de gran prestixio converxen en subliñar o descrédito en que deu o neoliberalismo. A doutrina que máis aló do económico introduciu unha estrategia demoledora fronte aos problemas sociais, medioambientais e culturais. E abogan por articular un novo internacionalismo recuperando as axendas globais das mans do poder corporativo. Unha nova oportunidade que o IGADI pode aproveitar mantendo e reforzando os obxectivos que sempre foron a súa razón de ser e que foron, querido e admirado Xulio, premonitorios. Estou seguro de que o relevo xeracional que se ten producido no IGADI, comandado por Daniel González, vai garantir que a memoria destes seus primeiros 30 anos fructifique noutros 30 máis. Por contar co acompañamento e colaboración de cantas e cantos formamos parte do Consello Reitor, que non quede boas singladuras. E agora paso a palabra a Juan González, alcalde de Nigrán, desde o 2015 presidente do Fondo Galego de Cooperación e Solidaridade, desde o mesmo ano ata a actualidade. Boas tardes. Lóxicamente, para min é unha honra estar hoxe aquí, como alcalde de Nigrán, por suposto, pero tamén como presidente do Fondo Galego. Cando estaba aí sentado, viña a cabeza que no ano 2015, un día apareceu
por o Concello, acababa de ser nombrado alcalde de Nigrán, Xulio Ríos, para falar da posibilidade de que estuvera no Fondo Galego acompañando, por suposto, o IGADI, porque a historia do Fondo Galego non existiría se non existiría o IGADI. E agora estaba acordándome de aquel día no que, lóxicamente, eu pois me sorprendí un pouco porque non pensei nin que nunca pudera ter algo de tanta responsabilidade e, sobre todo, algo tan máxico para min como é o traballo que se está facendo de cooperación, o traballo que está facendo, que está facendo o IGADI e que está facendo o Fondo de Cooperación. Tamén é un gustazo ver a tanta xente do Valmiñor en esta sala. É unha honra que ese Fondo Galego que se iniciou no ano 1997 tuvera seus orixes no meu concello, en Nigrán, e da man de Xulio Ríos, que está claro que deixa detrás a Daniel, pero Xulio Ríos sigue sendo o gran referente de todos nós en canto á política internacional de Galicia. Por lo tanto, xa digo, para min é unha auténtica honra estaros aquí. Agradezcoche enormemente esa invitación que me deche aquel día, que ao final refrendaron os que ahora son máis de 100 concellos de Galicia, 3 diputacións, para estar ao frente do Fondo Galego. Xa digo, o Fondo Galego que non existiría se non existira Xulio Ríos e non existiría se non existira o IGADI. Sento e penso, estou completamente seguro que ser presidente do Fondo Galego me fai moito mellor alcalde, moita mellor persona. Por lo tanto, moitísimas gracias, Xulio, moitísimas gracias, IGADI, e que dentro de 30 anos podamos estar todos aquí celebrando o 60 aniversario do IGADI. Moitas gracias. Neste xogo de matrioscas no que se saiu algunha peza, ven agora Susi Castro, presidenta da Fundación Plácido Castro, e a súa filla, e unha persona estupenda. Hola. Boas tardes. Hola a todos e a todas. Hoxe estamos aquí reunidos para celebrar esta emotiva xuntanza. É para min unha gran honra poder compartir con todos vós este acto no que se conmemora o 30 aniversario da creación do IGADI e ao mesmo tempo réndese un merecido homenaxe a seu creador e impulsor Xulio Ríos. E sei que está feito con todo agarimo do que ele é merecedor, polo seu gran labor desenrolado no mesmo. Ola, Xulio. Tanto o IGADI como a Fundación Plácido Castro non serían unha realidade se non fose por ti. Eso sabémolo todos nós. Ti eres o artífice das mesmas. Podes estar plenamente satisfeito da túa laboura, da túa loita, porque, como dixeches nunha entrevista, a clave está na idea de progreso e identidade, elevar a nosa autoestima, dignificar o propio e ter capacidade de ingenio para modernizalo cos tempos que avanzan. Compre exercer de galegos polo mundo sen deixar de ser galegos. Hai 25 anos que tido unha sorte de coñecerte e ese é o tempo que levamos colaborando para a continuidade da fundación que leva o nome de meu pai. E aínda a día de hoxe sigo asombrándome da túa inmensa capacidade de visión e traballo nos distintos mundos nos que te moves, de estar sempre pendente de todos e cada un dos detalles das tarefas que te propós. Persoas como a ti son moi necesarias para mostrarnos o camiño, para apreciar máis esta nosa terra, tan fermosa e con tantas posibilidades, e ás veces tan maltratada. Eres indispensable para levar a cabo iniciativas, ideas e proxectos capaces de poñer a Galicia no mundo. E o IGADI e a Fundación Plácido Castro, que son obra túa, son dous claros exemplos diso. Gracias polo teu traballo constante, pola túa entrega, pola túa honradez, pola túa generosidade e pola túa humildade. Mil gracias, Xulio. Pásolle a palabra a Marola Padín, vicedirectora do IGADI e analista do Observatorio de la Política China.
a illa del lago de Innisfree. Eu vou me erguer e ireime a Innisfree. Para ter ali cunha chouza de barro e ponlas feita, colmeia e 9 fías de fabas, e vivir. Eu só, na clareira, embruído de abellas. E algo de paz hei ter, pois a paz desce lenta. Desce dos veos do abrente deica o grilo a cantar. Tremelo cer e a noite, o día fulgor violeta. E os xílgaros enchen de as o serán. Eu vou me erguer e ireime, pois ollo, noite e día. Auga del agua marche lamber con maino son. No meio do camiño, na cera cor de cinza. A escoito no miolo do meu corazón. Esta é unha traducción de Plácido Castro. Para proyectar Galicia no mundo, o IGADI, ollamos dende os países celtas, dende esta esquina na Península Ibérica, cunha atenta mirada cara ao oeste e cara ao leste, cara ao oriente e occidente. Ademais, dende o Observatorio de la Política China, curiosamente hoxe, 1 de outubro, celebramos, analizamos todo referente á actualidade dese país. Ollamos cara a Asia, pero máis concretamente cara a China. Como afirma un proverbio chinés, cando bebas auga, lembra a fonte. Así que, mantendo os principios fundacionais e con vontade de manter o proxecto, e por 30 anos máis. Gracias. Precisamente con esa ollada cara a oriente, cara a occidente, imos a ollar dende o observatorio, dende esa rede dende esa RIPSI, dende esa rede iberoamericana de sinoloxía, temos con nos imos a conectar con América Latina. Así que con nos estará a analista do Observatorio de la Política China, investigadora asociada ao IGADI, Raquel Isamara León de la Rosa. Cousas do directo. Así que, mentras tanto, leo vos outro. Desde lonxe o murmullo está turrando por min. Cando saio o camiño cunha vara na man. Son as culins lonxanas que me están namorando e non levo outra carga ca do sol da mañán. Si coidas que é facendo o que ves no meu paso, é que nunca cheirades os argazos das illas. Sí que son cousas do directo. Bueno, con nos, se a tecnoloxía non lo permite, conectaremos con México, con Raquel Isamara León de la Rosa, despois con Rubén Lois, membro do Consello Científico do Tempo Exterior, and from the States, dende Estados Unidos, Jared Larson, que é membro do Consello Científico do Tempo Exterior e investigador asociado do IGADI. Bueno, agora non chove. E iso que sempre preparamos imprevistos, pero...
así después. Entón... Damos paso ao vídeo. Damos paso ao vídeo. Se pode? Sí. Vale, bueno. Como IGADI non somos os que estamos aquí, non somos todos os que estamos aquí, temos un pequeno vídeo preparado dunha mostra de algúns dos máis que somos. Así que ímolos vendo mentras solucionamos esta cuestión técnica. Espero que vos guste. Xulio Ríos tivo unha grande idea no momento que o país a necesitaba. No momento en que viña de caer o muro de Berlín, en que viñamos de entrar na Unión Europea, no momento no que o que chamamos globalización acelerábase. Unha dos éxitos do traballo do IGADI foi a revista Tempo Exterior. Gracias a ela, todo galego pode ler en galego unha información completa, unha información moi axustada sobre a situación do mundo. Sentirse así máis universal e ao mesmo tempo máis galego. E Nerea da Diáspora quedan aí como unha das contribucións, unha das moitas contribucións que ten feito o IGADI á nosa sociedade nos últimos 30 anos. El IGADI ha aportado un pensamiento galego original que, ante el contexto global actual, contribuirá, sin lugar a duda, a que Galicia cuente con un mejor lugar en el mundo en los siguientes años. Realiza unha labor moi importante como unha plataforma de intercambio de pensamento e de análise dos acontecementos internacionais dende un punto de vista galego. Un think tank que ha tenido un impacto a nivel económico, político, social y cultural desde Galicia hacia el resto del mundo. É unha institución, eu acho que é fundamental para interpretar o que pasa no mundo desde unha perspectiva galega, pero tamén para cavilar sobre o papel que Galiza debe xogar na comunidade internacional. Pues o IGADI ten especialistas e autores de varios países do mundo e aporta a Galicia unha oportunidade de saber a realidade do mundo. O IGADI para mim significa estabelecer uma ponte de interculturalidade entre Portugal e a Galiza e, sobretudo, o reforço dos laços de amizade. A oportunidade de entablar este diálogo entre Galicia e o resto do mundo. Es un punto de encontro para que las persoas contan cun pensamento crítico sobre a acción exterior de Galicia. Destacar o papel que fai o IGADI para Galicia, que non fai ninguna outra institución nin organización, e que, polo tanto, hai que seguir aproveitando e multiplicando as súas capacidades. O IGADI é un lobby bo, unha desas cousas que se non existise habería que inventaras. Un instrumento como o IGADI, que é un dos poucos think tanks que non está no capital dun Estado membro e que teña unha proxección internacional. Es un centro de referencia por dos razones. En primer lugar, por su capacidad para reflexionar localmente, pero al mismo tiempo entendiendo lo que pasa globalmente. En segundo lugar, por ser un centro independiente, pero al mismo tiempo con capacidad y con vocación de influir en el gobierno y los asuntos públicos. O IGADI é uma janela através do qual Galícia olha para o mundo e o mundo pode olhar para ela. Afinal, dizem que tem até um galego morando na Lua. Ofreceu a través do Galus un camiño para que a lingua central fodese desenvolvida con apertura e respeito a todas as ideas. É um lugar onde eu pude aprender muito também sobre a cultura, a sociedade, a política da Galícia.
Proxectos do IGADI crean iniciativas para unir a varios niveis o noso povo co mundo, e o mundo con nós. É unha ventá pola que ver o mundo, pola que intentar comprender o mundo, pero dende nós mesmas, dende o que somos e dende onde estamos. Es la manera de conectar grandes mentes de Galicia con el mundo y del mundo con Galicia. IGADI é un proxecto que só debería ter precisamente iso, futuro, porque nos pon nas coordenadas adecuadas e nos permite avanzar. 30 primaveras máis para desconstituir unha manxa de educación internacional. Felicidades, IGADI, e por moitos anos máis. Por 30 primaveras máis. Parabéns ao IGADI. Enhorabuena por estos 30 años y os deseo 30 años más. Muchas felicidades por sus 30 años. Celebro junto com o IGADI esses 30 anos. Parabéns. Que veñan 1000 primaveras máis. Muchas felicidades, amigos del IGADI. Muchos parabéns pelos 30 anos do IGADI. Feliz aniversario. 1000 primaveras para o IGADI. Sigamos desexándolle e dándolle moita vida. Moitos parabéns ao IGADI por estes 30 anos e espero que cumpra moitos máis. Non creo que ao longo destas décadas ten demostrado suficientemente, tanto dentro como fora de Galicia, a súa condición de referente nos estudos internacionais e ha meritado pois a utilidade do seu esforzo a hora de acompañar os cambios na sociedade internacional e tamén de insistir na importancia de que Galicia se dote de instrumentos para contar cunha política exterior adaptada ás exigencias dos novos tempos. Ben, pois imos intentar de novo. Temos banda sonora. Sempre ten que pasar algo que por moita organización algunha anécdota que hai que contar para despois, non? Bueno, pois eu aproveito xa que estou aquí. Agradecevos a todos por vir, por estar presentes. E bueno, sabedes que despois, os que queirades, poidades, pois quedamos un pouquiño máis e falamos relaxadamente. Iremos aí ao carón do Obradoiro para tomar algo xuntos. Eso, todos aqueles que queiran e poidan. E seguimos falando do que foi, do que é e do que será o IGADI. E se non vai, pois continuamos. Pois aceptaremos as broncas. Sí. A verdade é que a pedra non axuda co tema do wifi, comprobado. No? Chema Pagna. No?
Deixámolo. Bueno, pois xa falarei con eles despois. Bueno, sigo. Pero se sigo non podemos despois voltar atrás, Tanto zoom, e ao final está máis lonxe que... Bueno, pois nada, eso, cousa do directo. Así que continuamos co programa. Sobran as palabras, porque a que me queda presentar agora é a Xulio Ríos, así que pouco teño que dicir. Como xa todos sabedes, pois é o fundador do IGADI e de toda esta matriosca que coñecedes e que presentamos hoxe, así que, sin máis dilación, pois douche paso, Xulio. Ves aquí. Bueno, moi boas tardes a todos e a todos. Moitas grazas pola vosa presencia. Hai que quitar as gafas porque xa non somos capaces de ver ben as cousas. Moitas grazas, como digo, pola vosa presenza, sobre todo os amigos que veñen de lonxe, de Navarra, para acompañarnos nesta xornada. E grazas tamén a todos polas alusións, non? Que quite? Pois digo que moitas grazas a todos pola vosa presencia e grazas tamén polas alusións e por canto nelas hai de afecto e de complicidade co IGADI e tamén comigo. Moi brevemente, ainda que agora creo que teríamos tempo dabondo para falar. Antes de nada, gustaríame recordar a algunhas persoas que ao longo destes 30 anos creo que foron moi importantes para min e para este proxecto, para poñelo en marcha e para dinamizalo. Todos eles nestes momentos non están físicamente con nós, pero sen dúbida siguen formando parte do que é o espírito do IGADI. Luís mencionou algúns, indudablemente Lois Tobío, tiven a sorte de conversar con el durante moitas tardes ali na súa casa en Bonetero, en Madrid, nos anos 80, nos anos 90. Tobío foi moi importante para conectar o que era o proxecto do IGADI co galeguismo histórico, con aquela Galicia célula de universalidade que ele axudara a definir no seu momento con Bóveda e que despois Plácido Castro pois tamén axudou a desenvolver. Tamén Fernando Pérez Barreiro, home dunha grande intelixencia e que dedicou boa parte dos seus últimos anos a colaborar co IGADI. Tamén Fernando Lugrís, tamén Rodríguez Pardo, tamén Franco Grande, que nos deixou o ano pasado. Pero tamén algunhas outras persoas que están un pouco máis na segunda liña, no anonimato, probablemente moitos non o chegachedes a tratar, nin a coñecer, como Fernando Pol, o noso primeiro breo, que foi quen nos anos 90 permitiu que o IGADI se sumara a Internet e a través de Internet e do seu esforzo e da súa xenerosidade visibilizar boa parte do noso traballo e, polo tanto, gañar impacto e gañar relevancia. Creo que todos eles son persoas moi importantes aos que o IGADI debelle dende logo moito. Eu, obviamente, estou moi orgulloso do IGADI, de ter contribuído a súa creación, a súa
a súa dinamización e tamén do que eu teño chamado moitas veces o seu holding. Isto que vimos aquí, o que é o Fondo Galego, o que é o Observatorio da Política Chinesa, o que é a Fundación Plácido Castro, e incluso de outros proxectos que temos un pouco na recámara e que unhas veces saen, outras veces non saen tanto. Estou pensando no Observatorio Exterior, ou no que aquí se mencionou tamén, o Observatorio Galego da Lusofonía, e de moitos outros proxectos, porque a verdade é que ideas nunca nos faltaron, e que espero que en algún momento se reúnan as condicións propicias para que poidan sair adiante. Eu creo que o IGADI sigue sendo un proxecto posible e un proxecto necesario. Outra cousa é que non é necesariamente fácil. Obxectivamente penso que non hai dúbida. É dicir, vivimos un cambio de época, vivimos un cambio de paradigma, e é necesario contar en Galicia con instrumentos que nos permitan acompañar, analizar e interpretar e en función deso definir as nosas mellores estrategias para conseguir que o noso país, a nosa sociedade progrese con identidade, como decíamos. Subxectivamente, as pegas son as propias dunha sociedade difícil de armar, e non entendades isto literalmente, por favor, senón que é difícil de estruturar e a veces nos faltan complicidades. Eu moitas veces teño melallado de que sempre atomábamos máis comprensión e máis entendimento fora que dentro do propio país. Aínda así, pese a todo, eu creo que efectivamente debemos seguir persistindo no proxecto, debemos seguir persistindo na idea do IGADI. Os tempos aquí todos sabemos que son a veces lentos, van a outro ritmo. Eu tamén teño dito moitas veces que esta é unha carreira de fondo e, polo tanto, o que resiste sempre gana. E para esa resistencia eu creo que hai tres ideas que me parece que son básicas e irrenunciables para o IGADI. Unha primeira é o servicio ao país. Creo que esa é unha clave fundamental, indiscutible para todos os que aquí estamos e participamos desta idea e deste proxecto. Hai unha serie de aderezos que, dende o meu punto de vista, son tamén esenciais: a independencia, a pluralidade, a creatividade. Iso, en esencia, é o que é un think tank, e iso que é o IGADI, polo menos na miña idea, quiso ser e sigue sendo, e penso que debe seguir sendo no futuro. E logo unha terceira idea que me parece moi importante é non ter medo a ser diferentes. Creo que o IGADI ten moitas cousas orixinais e o que temos é que profundar sempre na originalidade, na diferencia, non buscar a homologación, aínda que non la financie. Temos que dar respostas ao noso país, temos que dar respostas á nosa sociedade e temos que construir ese discurso desde nós mesmos. Eso fainos únicos, fainos diferentes. E nesa diferencia debemos de insistir porque nesa diferencia está o futuro e está a utilidade para o noso país. E volvo ás persoas. Eu teño que agradecer a moitos que me acompañaron ao longo de todas estas décadas, de todos estes lustros, porque 30 anos ao final non empeza a valorar e efectivamente son anos. O persoal que colaborou no IGADI durante diferentes etapas, moitos estudantes en prácticas de Galicia, do Estado, de Portugal, de América Latina, de China, de Xapón, como Masashi, o Consello Asesor, toda esa rede exterior que logramos crear nos 5 continentes ao longo destas 3 décadas, e tamén as institucións, porque en moitas institucións, tanto en Galicia como fora dela, atopei persoas coas que foi fácil, moi doado, establecer empatías, traballalas, desenvolvelas e facer así avanzar proxectos e ideas. As persoas, a fin de contas, son claves, e as institucións tamén, incluso, como decía María Xosé, o Consello da Cultura Galega, onde aquí hoxe estamos. E quixera facer unha mención especial ao equipo actual, ao relevo.
Eu deixei o IGADI hai 5 anos con unha premisa que Daniel coñecía moi ben, que é non interferir. Eu estaba disposto a colaborar, a axudar, a opinar, a asesorar, pero non quería, non debía interferir para facilitar o relevo, inda que acompañei todas as súas vicisitudes. E neste tempo que transcurriu, se algo quedou claro para min, se algo se demostrou, é que as persoas que hoxe están á frente do IGADI que asumen este relevo, pois teñen temple, demostraron capacidade, compromiso e vontade, porque a vontade neste tipo de proxectos que emerxen da sociedade civil pois é un ingrediente insustituible. É como di un refrán chinés, que sabedes que eu teño así certa debilidade con eles, onde existe vontade hai un camiño, e ese camiño é o camiño que pode recorrer o IGADI nos próximos anos. Eu estou seguro que o novo equipo acertará, que nós acertamos co novo equipo, que estamos en boas mans e que sempre contarán con todos nós. E nada máis que vos vou contar que vos non saibades. Galicia é difícil, incluso para proxectos como este, pero é un país que sempre paga a pena. Así que moito ánimo e moita forza. Polo medio do acto. Bueno, sen lugar a dúbidas, desde o 2017 que comezou este relevo xeracional, este accidente foi pequeniño, a verdade. Seguro que ten a Ranso na sala de edición e que Raquel, Yarez e Rubén poden compartir digitalmente e non en directo, en diferido, as palabras que querían compartir hoxe con nós. Eu levo desde o ano 2009 en contacto con Xulio e co universo do IGADI, que foi capaz de construir ese proxecto para impulsar a Galicia na sociedade internacional, sendo consciente dos tangibles e dos intangibles que temos como país no mundo. Desde o 2009 vin pasar xente dos 5 continentes, facendo prácticas por ali, agardando por ver a Xulio como se fose unha estrella de Hollywood. E vaya, eu quedei fascinado, con certeza. Desde o 2017, que fago de director, pois a verdade é que podedes imaginar que é unha tarefa titánica intentar sustituir un líder, un director dun proxecto como Xulio, pois que demostrou ter capacidade de facer así unha obra virtuosa. Niso estamos, e grazas a contar con Marola, con David, con Emilio, con Xosé Carlos, con Diego, con tanta xente, con Paula, con Antonio, con Celso, con toda a xente que está disposta a ollar cara ao diante, a asumir que vamos a ser capaces de darle continuidade a estas matrioscas, pois collemos forzas. Este speech de Xulio agora seguro que nos enche de enerxía polo menos para outros 30 anos. E despois destas palabras tamén vos quero dicir, desde o comezo, xente do Consello Reitor, amizades do IGADI, todo o mundo dicía: ti eres o director e non organizas unha homenaxe a Xulio agora que é o presidente de honra. E eu lle dicía, bueno, é que non atopo o momento aceitado, temos problemas, a Xulio penso que non lle vai facer gracia a idea. E así foron pasando os meses, os semestres e os anos. E a finais do ano 2020, que, bueno, moitas das persoas que estades aquí sabedes, outras non, pero quizáis era o momento materialmente máis duro da historia do IGADI. Desde México escribiu Raquel
E díxome, Daniel, se non fai o Igadi homenaxe, vou non facer eu. E entón, bueno, comezamos a traballar. Dixen, bueno, teño que falar polo menos con Vera para ver como podemos facer. E, bueno, comezamos a falar con uns, con unhas, con outros, e ao final decidimos que o mellor que podíamos facer era un libro. E hoxe vamos a presentar aquí o libro. O libro é un libro homenaxe no que participan 50 personas de moitos países diferentes, aínda que a grande maioría galegas e galegos. Este xogo de matrioscas do Igadi é tan difícil de condensar que temos que tomar diferentes decisións ao longo do proceso de edición do libro. E así que temos pois 2 volumes. É un libro homenaxe en 2 volumes. Un, digamos, en clave nacional, desde Galicia, que se chama Unha vida de compromiso para unha Galicia universal, e outro máis en clave desde os estudos chineses, pois desde onde sabemos pois que Xulio traspasou os Pirineos, que se contaba, que é traducido ao chinés, ao inglés, ao francés. Moitas veces, cando lle conto isto a xente, non, como que hai un especialista? Sí, pois sí. Pois é así, realmente a cantidade de maravillas que é capaz de construir este país, pois é o que nos dá gasolina, non, para superar os pequenos accidentes como este e os que son de maior envergadura. Así que despois deste meu speech, ven aquí que che demos os libros que vexas. Bueno, iso foi un ano de edición extraordinario, agardo que os disfrutes. Moitísimas gracias. Eu Cando falaba da originalidade, falaba desto. Personalmente... Está claro que me xubilo, desta me xubilo. Claro, precisamos do presidente de honra da guía, máis tempo, acompañamento e todo. Moitas das persoas que escriben están hoxe aquí, moitísimas outras pois estarán o vendo desde as súas casas. Está feito sobre todo con moito cariño e pouco máis que iso, unha festa. Moitísimas gracias. Como ben insinuaba Dani, eu a verdade que non son moito de homenaxes, agradezo moito o cariño e o afecto, pero son bastante fuxidío para algunhas cousas, pero valoro moitísimo todo o cariño e todo o esforzo que puxechedes nestas 2 obras. Así que moitos parabéns e moito ánimo para seguir adiante co proxecto que realmente creo que sigue sendo necesario e paga a pena. E máis tarde ou máis cedo o país tamén recompensará a todos aqueles que nos esforzamos con ele. Moitas gracias.